O Concello de Sanxenxo volve liderar o listado de municipios de España con máis bandeiras azuis. A vila do Salnés repite a xesta conseguida o ano pasado e renova as súas 17 distincións. As praias que manteñen o estandarte son A Lapa, Agra, Areas, Areas Gordas, Baltar, Bascuas, Canelas, Caneliñas, Espiñeiro, Foxos, Maior, Montalvo, Nosa Señora da Lanzada, Panadeira Paxariñas, Pragueira e Silgar. Dende o goberno local xa teñen a vista posta en conseguir as 18. O obxectivo é que a praia de Nanín se sume a esta listaxe no ano 2023. Ademais das 17 de Sanxenxo, a comarca do Salnés obtén catro bandeiras máis, dúas pra illa de Arousa e dúas pra Vilagarcía. Na illa, as praias seleccionadas son Area Desecada e o Vao, e en Vilagarcía repiten Campanario e a Compostela. O goberno da capital do Salnés tamén se pon o obxectivo de recuperar a bandeira azul pra praia do Preguntoiro. A comarca de Pontevedra contará con dúas bandeiras, unha ondeará no concello de Poio, en Cabeceira, e a outra en Ponte Caldelas, na praia fluvial da Calzada, a única praia fluvial da comunidade que obtén este galardón. Na comarca do Barbanza será a ribeirense de Coroso a única que luza o distintivo. Ademais das praias, Sanxenxo tamén lidera o listado de portos deportivos galegos galardoados coa bandeira azul: o Club Náutico de Portonovo, o Porto Deportivo Juan Carlos I e o Real Club Náutico de Sanxenxo. As bandeiras azuis tamén se entregan aos sendeiros e centros azuis. Neste caso, a comarca do Salnés obtén catro. Dúas ondearán na illa de Arousa, na senda perimetral Bao Xestela e no Centro de Interpretación da Conserva, e dúas en Sanxenxo, na súa rede de sendeiros e no Centro de Interpretación As Telleiras.